Aloveira Today. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova conversa nesta canle da Aloveira Today, na que hoxe imos falar, vounos pasar xa directo a todos á vez, para que o vexades con como eles se denominan os sentinelas. É dicir, Andrés Castro, Ozo Perozo e Alexandre Senande, creadores da serie, xa é serie, non? Xa podemos dicir serie de banda deseñada editada por Galaxia Editorial e que hoxe veñen a presentar a Aloveira en primicia primiciosa, case primicia primiciosa, pois xa estiveron falando dela no Culturgal do ano pasado, máis este ano primicia primiciosa aquí na Aloveira veñen a falar da súa segunda entrega. Benvidos os tres. Hola, Fran. Que tal? Gracias. Moi boas. Neste deseño así tan curioso que temos hoxe, moi artístico. Non sei se Alexandre nos pode poñer nota despois. Perfecto. Perfectísimo. Oe, definen a peza da que imos falar hoxe, é dicir, a entrega da que imos falar hoxe, a segunda, conservades o título Sentinelas, ese que podedes ler así, entreler entre o gato e a camisa de Andrés, podedes ler aí Sentinelas. Ben, pois Sentinelas no limiar das terras, conservades os Sentinelas, pero cambiastes ese como subtítulo, ¿no? de tal. Como foi iso? A ver, a cociña, como foi a cociña do tema? O de Sentinelas tiñámolo claro que se ia manter ao longo da serie. E o título sí que houbo aí, pois,
moita discusión e moita variación para chegar ao que temos aquí, Sentinelas no Limer das Tebras. Estivemos tempo aí debatendo como ia ser o segundo. O primeiro tiñámolo claro, Sentinelas das Luas Carmesí, pero o segundo sí que nos costou un pouco máis chegar a él. Sí, foi como que hubo un momento no que nos decatamos, porque claro, nos diseñáramos esta historia, Andrés e Maiseu, para unha serie de televisión, antes de facer a banda deseñada. E ali cada capítulo, pois, simplemente se chaman 1, 2, 3, 4. Aquí, cando estamos facendo o segundo tomo, de repente é como, e como se vai chamar? Sentinelas na Lúa Carmesí 2. E nos quedamos así como que o do 2 non nos resultaba, non nos entusiasmaba ningún dos tres. De ponerle un numeriño aí ao mesmo. E saiu a cousa esta de, bueno, pues como tantas historias de aventuras, ¿no? Que mantén o título, como esas de Indiana Jones, ou as de Asterix, ou as de mantén o título dos protas, o subtítulo de cada aventura, ou de cada capítulo, neste caso. Non houbo momentos risas como Vivancos 2 o sea, Vivancos 3. Non era Vivancos 3. Sale ben, facemos a 1 e a 2. Sí. A peli del Gran Wyoming. Vivancos 2. O sea, Vivancos 3 era, Vivancos 3. Si sae ben, ¿no? Facían a 1 e a 2. Como evoluciona? Porque o hype estaba altísimo ao final da primeira entrega. Entón, entendo que algo xa había escrito. É dicir, xa se sabía, no? Vos nas vosas cabeciñas, Andrés, xa tiñades claro cara onde ia a historia, non? Aínda que non tiverades todos os detalles. Sí, a ver, retrotraendo un pouquiño, a historia nace dun proxecto audiovisual, entonces tiñamos clara o arco argumental e a escaleta, os acontecementos e demais. A chegada deste proxecto en formato cómic, sí que é certo que mudou algunha parte da historia, houve personaxes que caeron, outras tramas foron derivando por outros lados, pero sí que tiñamos claro que ese hype, ese cliffhanger, ¿no? Que deixamos aí tan en alto, a veces, pois eso, moi comentado, en plan, pero como nos deixades así, con esta... con a mel nos labios e tal, non? Pero claro, tiñamos claro que sí que tiña que ser en alto porque o segundo ia tardar un pouco, tardou pues ano e algo, e tiña que quedar en alto precisamente para manter a expectativa e logo, pois, neste efectivamente se resolve. Lógicamente, unha historia, pois, deriva, pois, comentar, pois, un poquinho en detalles en desvelar moita cousa, claro. Digo, quedou moi a anterior, perdón, Onzo, que che corte, porque senón non vai ter sentido o que vou dicir. Digo, a anterior entrega quedou moi meme da señora de por qué, señor, por qué. Ternos un ano e pico así. Sí. Sí. Con todos os protas a punto de morrer. Sí. Literalmente. Sí, sin desvelar nada, Contestando tamén o que preguntabas de si tiñamos xa pensado todo, temos incluso pensada a terceira parte, a que remata a triloxía. Que si a audiencia, é dicir, as lectoras nos acompañan, esperemos que se chegue a facer tamén. Claro. Que guai. Alexandre, disfrutache tamén neste ano e pico, disfrutache tamén desa liberdade creativa, sen premura, co teu té, as túas cousiñas, todo moi zen, ou foi veña, que ten que sair isto? A ver, o veña sempre está, quero dicir, pero é verdade que nesta segunda xa se ve incluso como o estilo vai mudando cada unha forma máis escura ou algo que eu me sinto máis cómodo e que vai apoiando, que vai onde se vai afundindo a historia un pouco. Sí, o sea, esa liberdade a teño desde o primeiro momento porque Andrés e Ozo mo permiten tamén, quero decir, a historia. Bueno, digamos que o feito de traballar cunha editorial aí está sempre o de non o vas tomar todavía e date presa, pero ben, sen maior queixa.
Foi máis agradable que o primeiro, por exemplo, que xa tiñamos todo máis xa montado. Oye, Por lo para- menos os Sí, personaxes estaban deseñados, Claro. bueno, houbo que crear moitos que aparecen novos nesta segunda parte, pero o traballo de O creación núcleo. de... O núcleo xa o tiñamos, o cal é moito máis a liberdade xa moi grande poder montar sobre el. digo, en que andaba desenleados neste ano e pico que tardou toda a cociña desta segunda entrega? En que andaba desenleados? Entre mentras. En promocionar a venda do primeiro estivemos bastante ocupados os primeiros 3-4 meses. A verdade é que tivo unha acollida bastante sorprendente. O sea, Galaxia acertou con esta colección porque había demanda de banda deseñada para a rapazada en galego. Porque saiu en decembro, a finais de xaneiro xa nos dixeron ide pensando na segunda parte, que isto vai moi ben. E en marzo, creo, en abril, nos dixeron hai segunda edición do primeiro tomo, que é a que está nas librarías agora. Entón foi como, vale, e canto tempo temos agora para facer o segundo? Pois máis ou menos o que tivestes para o primeiro. Claro. Outra vez a pisar o acelerador Pobre Alexandre. No, É que Alexandre, aparte de pintar os sentinelas, ten vida, sabes? É o que ten. Claro. A xente. Por eso digo. Oye, entendo que a historia continúa, entón que nos agardas en desvelar, sen facer spoilers? Que nos agarda ás que estemos ávidas de botarlle o ollo a esta nova entrega, non? A esta No limiar das tebras, que xa mete hype a todo título. En plan, No limiar das, non están nas tebras aínda, están aí a pique. Sí, bueno, esta historia, pues, no primeiro se sementaba un poquinho o tema mitolóxico, non? Dos seres míticos, al tema da aldea máxica e demais, non? Que hai un encontro, non? Entre eses rapaces, bueno, un poquinho primeiro, 4 nenos e nenas que descubren un mundo fantástico, non? Neste segundo, pois, estoupa ese mundo fantástico, os seres mitolóxicos toman parte do núcleo central bueno, o que moita xente pedía gritos, que seres mitolóxicos dándose de tortas, como se foran, pues eso, superheroes ou... É dicir, escoitastes a masa enturbada que pedía A un gritos. torgalego e cousas destas, non? Sí, quería ver os seres mitolóxicos en acción, nós tamén, claro. E bueno, eso o que se ofrece, máis fantasía, acción, un poquinho máis de terror tamén, moito máis escuro. Vai pasar como coa saga de Harry Potter, que vai gañando adultez conforme vai evoluindo. É dicir, a primeira, tiñamos a queixa aquela primeira vez que falamos da primeira entrega de por que estaba na sección de crianzas, no? De infantil, se o mellor xa situaba, no? Ozo decía que a situaba a partires de 12 anos e tal. Pode ser que esta xa este situada a partires de 15. A ver, o primeiro temos lectores de 9 anos, de 9-10 anos, gusta bastante. A cousa é que durman, non? E tal. E van crecendo. A verdade que van crecendo. Pasou ano e medio para 2 anos e claro, pues, queda ofrecerlles algo que lles siga gustando tamén. Non quedarse nun... Alexandre, ti que dis? A ver, a min un momento que me fixo moita ilusión foi filmando un día en Santiago que veu un rapaciño co seu pai e comentáronme que lle gustara, pero precisamente que para ler da mitade para o final lle pedira ao pai que fora lelo con el porque lle daba medo, e dixen, chachi. Non pensaba que lle fora a dar arrepío a algún cativo, pero
se o fixo, eu estou contento. Quer dizer, a min gustame. Está ben. Oe, Tá. e a escrita, porque entendo que isto, o proceso, non é á vez. É dicir, Alexandre non vai debuxando á vez que vos ides escribindo, senón que vos primeiro parides a escrita e despois Alexandre, co voso asesoramento, non? Co consenso dos tres, vai debuxando, non? O que vos escribistes, non? Grosso modo é así, sí. Tamén durante o proceso de escrita consultamos cousas con el, pois desde cousas técnicas de número de páxinas ou cando facer determinadas cousas, o canto dedicar a un estilo e canto a outro, ata cousas de argumento que tamén se mete moito porque controla moito. E logo el durante o proceso de debuxo, bueno, lo poderé explicar mellor, tamén propón cambios nas cousas que escribíramos. Igual volven a nós e lle damos o cambio e volven a él, ou xa os fai el directamente, en plan, mira, para esta parte quero dedicarlle máis páxinas as que pensárades, podemos recortar por aquí. E ou ben recorta él ou vai a nós e recortamos nós. Digamos que ata que se entrega é un work in progress, no que primeiro temos máis peso un e logo outros, pero estamos... Pero ides tendo feedback, non? Uns cos outros. Vale. E oe, falaba na páxina web da editorial, vale, de Galaxia, di acción, manga e mitoloxía galega. Que máis? Non será só iso. A ver, eu creo que eso xa é de que dixen moitas veces de que das que non, eu comecei como a calquera dos cativos galegos dos 90 con Son Goku. O sea, ben Goku o que daban no Xabarín Club. Así que supoño que dai sale o de que é manga, pero bueno. Tamén discutín unha vez cunha señora sobre se era ou non, así que pode ser que sexa máis do que eu penso. Na presentación da Coruña, creo que fora, non? Que se foi unha señora a decir... Ou en Pontevedra, non me acordo. Sí, unha das que estiveramos os tres. Sí, sí. Pois mira, igual hai unha etiqueta aí por explotar, o mangalego. Mangalego. Perfecto. Mangalego, sí. Mangalego. Digo eu, fala tamén na web de Galaxia, agora picarei e a meterei a directo. Digo, tamén fala de como é? O sea, que a primeira parte foi un éxito sen precedentes. De verdade que non houbo precedentes de ningún tipo de banda deseñada en galego? Sí que os houbo. Realmente di poucos precedentes. Aí, a ver, hai un matiz. Eu imagino que es que gustanos moito a publicidade. Pero Alexandre, que máis títulos bueno, hai? eso realmente dixo Xestoso en Nos Diario. O sea, foi parte da entrevista de Manuel Xestoso. Digo, unha pregunta, entre que publicastes a primeira parte e esta segunda, cantos títulos entraron na colección de banda deseñada de Un máis, creo. Creo que un. A Brigada, o segundo tomo de A Brigada Iridescente, creo. Como nesta colección. Claro. Tamén editaron as memorias do Neno Labrego en banda deseñada, pero fora desta. Claro, o que pasa é que tamén se nos paramos a que se son cómics feitos, o sea, un guión galego, debuxantes galegos e demais, e non traduccións, pois, deso, de un Asterix ou algo así, pois sí pode ser que haxa moito menos referente, digamos, o sea, propiamente. Hai, obviamente, pero non é tan numeroso. Vale, vou compartir aquí. Aí e aí. Aí está. Vale, para que a vexades. Aí está. Espera, porque vamos a facelo ben. Aí.
Vale. Que podemos adiantar sen cagarlle a historia á xente? Pois un pouco o que estábamos comentando agora, non? Creo que o primeiro que hai que comentar, que xa feitas as presentacións no capítulo primeiro, de cal é o mundo máxico, cal é o mundo real, quen son os protas, que cal é o intríngulis de historia, aquí se pode entrar moito máis en fariña. E aí hai máis acción e menos explicación do que pasan as cousas. Sigue habendo moito mundo dos soños, como había no primeiro capítulo, cun tratamento que fai Alex para o meu gusto espectacular das páxinas dos soños, un mundo moi onírico, e hai máis presencia dos seres mitolóxicos que no primeira parte. Aquí entran a saco os seres mitolóxicos e presentamos moitos máis, todos eles tamén como no anterior, pois rescatando os seres mitolóxicos da tradición galega. Algún que poidamos mencionar? Que non seña moito spoiler, Andrés? Bueno, hai un urco. Ah, carambas. Sí. Chulada. E ata aquí podo ler. Seguro que Alexandre se recreou aí a tope co urco. Correcto. Pois vai vos sorprender o tratamento que fixo do urco. Bueno, que máis? Que máis podemos falar? A ver, digo, aínda non foi, Alexandre, aínda non foi a manifestación esa, no? Que tiñamos a palabrada para que moveran a zona de adultos, no? De banda deseñada. Ainda non. Estamos nelo. Pero, mira, si mencionar que para que a xente non teña tanto medo con este segundo, é que o arco que queda como queda ao final do primeiro, que queda no cliffhanger, eso resolvese. Digamos que a historia resolvese, non volven a tener ese susto, pero queda a pé a facer un terceiro. Por lo tanto, é dicir, a historia continúa, pero a xente vai saber como remata esta parte, polo menos. É dicir, non vamos quedar aí dicindo por qué, señor, por qué, ¿no? Exacto. Sí, e non. Por outras cousas, Claro, unhas cousas sí, outras non. está ben isto. Pois a Para verdade que non é se que asusten en plan de, xa esperome ao final, non vai a ser que outra vez. tiña eu pensado, vale, porque anotei aquí, naceu originalmente como a serie, no, eso xa o comentáramos na outra vez e tal. Segue aberta a posibilidade a unha posible serie animada ou mesmo que veña Pixar de repente ou Disney e diga, imos facer un live action disto. Xa molaba. A Ojalá. ver, estamos, realmente, claro, estamos retomando ese tema. En decembro estivemos no Conecta Plus. Bueno, falamos con varias productoras. Previamente no World Market Festival. Bueno, pois intentando desde noso modesto situación, pois chamando vendo se interesa. O noso objetivo é ese, pero tampouco nos damos presa, estamos disfrutando desta parte de cómic que se chega, pois, cando chegue. Chegará, pero bueno, non sabemos cando. Bueno, Sí, tanto nos dá que, quero decir, creemos que pode ser unha boa historia para unha serie animada, pero tamén para unha de live action. Ou incluso para as dúas, se nos poñemos. Por exemplo, para unha peli? Sí, tamén. Para unha saga. Para unha saga. Fai falta un referente audiovisual da mitoloxía galega. Bueno, pues, Vou estudiar moito. Concebímolo para eso. Vou estudiar moitísimo para chegar aí. Hoxe en día este tipo de franquicias pois as pelis parecen series porque sacan unha cada ano, o que decías ti de Harry Potter ou Os Vengadores
E as series parecen pelis, non? Polo nivel de factura e de producción e todo. Sí, ademais Entón, é curioso porque a xente metelle medo o ir a ver unha peli de 3 horas, por exemplo, pero non lle mete medo ningún a facer 4 episodios seguidos dunha hora dunha serie, totalmente. que é curioso, non? Sí, sí. A ver, que máis? É que isto está sendo moi improvisado, Andrés? Sí. Eu teño é que de verdade, a culpa é miña, hoxe. Sinto moito, pero é que digo, podémolo mercar nas nosas librerías de cabeceira ou tamén, como vimos, na web de Galaxia, non? Sí, señor. Editorialgalaxia.gal. Sí, señor. Entón, agora vai. Para cando a terceira? Porque a min dame que vou mercar a segunda parte, vou na merendar e despois vou quedar coas ganas aí dicindo o que dixo Alexandre, sí, vale, cúmpleme uns, pero vou quedar con outros aí. Claro, No, perdón. dale. No, digo, o que decía Alex, este realmente está pechado. Está pechado, pero claro, aberto a continuar. Non é ese cliffhanger do primeiro, en plan de que vai pasar, non. Este se resolvese un A pouco... maestría do oficio sempre é que teñas ganas de máis. Non se pode dar todo sempre, Claro. nin no final. Un pouco estilo do Imperio Contraataca, algo así. Sí, que pechado, pero bueno, que dice, bueno, pues esto continuará, ¿no? Sempre hai. Queda satisfeito co resultado. Pois, Claro, resólvese no curto prazo, pero non no arco grande da historia. Así, sin contar moito. Bueno, non sei se a xente que nos está vendo ten algunha pregunta para lles lanzar aos sentinelas, a estes 3 sentinelas, 2 guionistas, un debuxante, 3 persoas dándolle forma a esta historia, que a primeira, xa vos digo que a min me deixou con ansia de ler a segunda correrei en canto me autoricen o gasto, porque teñenme que autorizar gastos de lectura, teñemos que autorizar porque teño moita lectura pendente, entón tampouco, sabes, non teño que facer aí un xogo aí para tal. Pero en canto teña a segunda merendareina, como digo, e a ver pa cando esa terceira tamén. Claro, Cantas partes máis podemos sacar desta historia? A ver, antes de contestar a iso, que estou vendo que pode haber o perigo de que, claro, como a xente sabe que queremos facer 3, digan, bueno, pois espero até las 3 para ler a toda a historia do tirón. E iso pode ocasionar que non existan as 3. Porque para que se edite a terceira, a editorial ten que ver que se vendeu a segunda. Claro, hai que mercar. Se ve que a xente non lle interesa, pois non lle dá a xente. Así claro, que... o tema non ides facer a de Alien, por exemplo, de sacar edición especial cando sale Alien 4, non? É dicir, aquí vai sair cada unha no seu tempo e hai que tela. Para que saia a seguinte hai que ter a anterior, senón non facemos nada. Non pode tela a librería porque entón non facemos nada. Claro. Sí. E que despois desta triloxía, pois xa veremos. Xa veremos se conseguimos quitar a triloxía adiante. Pero, a ver, temos moi claro que o universo este que saliu aquí, nestes cómics, daría para moitas historias. E que a mitoloxía galega é unha fonte digo eu, haberá que facer uns spin-offs, non? Aí de tirar por outras ramas. Precuelas, secuelas, tamén agora que vamos descubrindo cousas dos personaxes protagonistas, certas habilidades que teñen. Tamén é, como decía... Estou a borde do spoiler. Pois igual molaba seguir véndoas, bueno, estas cousas. Como mencionaba antes, precisamente houve moitas partes do guión original que tivemos que acotar ou prescindiu delas. O sea, hai historias para moito máis. E xa están pensadas, digamos. A cuestión é a ver como vai, o que temos. Están pensadas e non están debuxadas porque te avisaron a tempo, senón estaban debuxadas. Exactamente.
Bueno, que agardades? Agardades o mesmo éxito, máis éxito que co anterior? Pois é unha situación diferente, porque o anterior tivemos a fortuna de que coincidiu o lanzamento, saíu á rúa, as tendas, a poucos días do Culturgal, e pudimos facer aquela presentación onde nos entrevistaches, que foi un bo lanzamento para a colección, para o cómic, e era a un mes das festas. Claro, previo a de Nadal. Nadal e de Reis e todo. E entón aí, eso explica que esa primeira edición se vendese tan rápido, non? Agora saímos noutra época e vamos ver como reacciona o mercado. Tampouco temos unha presa tola por que pasen as cousas. Agardamos que a xente que tenga primeira e que quedou con ganas lle chegue a información, non? Gracias a espazos como este ou as redes ou as promocións que se poda facer, que lles chegue, que saiban que existe a continuación para que poidan mercalo. Bueno, pois xa sabedes, todos os que estades vendo isto, sexa cal sexa a data, porque isto está sendo agora en directo, pero queda en diferido tanto en Facebook como en YouTube, de Twitch no, que o borra. O Bezos borra o de Twitch, pero xa me poño eu e meto en YouTube. Entón, se estás vendo isto, xa sabes que tes na túa librería Sentinelas no limiar das tebras, vou no lanzar de novo aí, vale? Sentinelas no limiar das tebras, 15,40 euriños IBI incluído, vale? E podes saber que lles pasa nesta entrega a Lara, Sabela e Xurxo, que é o que pasa, vale? Elois, co boticario, que pasa con toda esa peña, non? Que hai aí. Entón, xa avanzo que a min a capa mólame moito, ese momento mans aí dame que pensar quen será o das mans, pero bueno. A capa ten historia porque realmente digamos que a continuación directa da última escena do primeiro. O sea, unha escena, esta sería unha escena que sería a continuación do último tomo, do primeiro tomo. Sí, que a capa foi presentada nesta Culturgal en exclusiva tamén para a emisión do Obradoiro Digital Galego. Para o Obradoiro Digital Galego. Eso. Obradoiro Digital Galego que está a piques no, sacarémolo contra verán, o segundo número do noso fanzine, voume poñer sin isto un momento, do noso fanzine Erros de Racor, vale? Quedan moi pouquiños números desta porque sacamos somente 100, quedan moi pouquiños números, se os queredes contactade por privado ou contactade coa asociación na súa web obradoirodigitalgalego.gal e mesmo se Ozo, Andrés xa colabora, pero Ozo, se queredes colaborar con algún artigo no fanzine, pois ten unha factura moi gamberra e xa che digo, pódense facer artigos de todo tipo. Eu, de feito, desta volta, no segundo, no primeiro non fun quen, no segundo vou falar do recén estreado Premio Bernardino de Lamas que se outorgou no Chanfaina Lab este ano. Entón, dito isto, vou lanzar un pequeno anuncio, facemos as últimas preguntas e xa estaría. Tampouco nos vamos ir ás 2 horas de directo. Entón, vou poñer para os que aínda non o vistes na Lobeira e para os 3 que teño aquí un pequeno recordatorio de que é Obradoiro Digital Galego. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. O fogar do contido galego na rede.
Xa vos preguntei que agardabades, xa vos preguntei se había máis partes que a segunda, sí, xa vos preguntei se iba a haber peli ou serie, e dixéstesme que por vos tamén. Só queda dicir para cando o piso en Andorra. Non. Alexandre, E isto moi ben. Alexandre, unha pregunta. Comenta. É rendible facer banda deseñada? Que queres, a resposta bonita ou a real? A resposta real. As respostas bonitas xa hai moito influencer por aí. Non é rentable en absoluto. A ningunha hora do día neste traballar de banda deseñada neste país. Neste país, en Galicia ou España, tal, non é unha economía boa. O sea, non se consume. Non hai suficiente consumo como para que haxa un mercado potente, básicamente. Esa é a realidade. Encima ven o Broas de Fran dicir que xa o comprará, que aínda non pode. Non, é normal, quero decir, a xente non é un obxecto de, ao fin e ao cabo, un entretenimento. Pode despois aplicarse a moitas cousas, pero o principal é entreterse. E xa cuestións como o cine e demais teñen problemas, pois é normal que o cómic tamén, quero decir. Eso é... Algo que engadir? De acordo, totalmente. Sí, claro. Eu vou facer aquí unha pequena arenga. A ver, non sei quen me está entrando por fora. Sí, é Alexandre. Silencia ti, porfis. Digo, eu vou facer unha pequena arenga porque a poucos colexios que haxa en Galiza, que aínda hai colexios en Galiza, que é iso de non mercar unha banda deseñada rapazada para que a poidan coller na biblioteca do centro, levala para casa, lela, volvela a levar, e incluso se lles mola coleccionala, pedila por reis ou polo seu cumple, etcétera, etcétera. É dicir, se cada cole de Galicia mercara a banda deseñada que fixeron estes señores, a cousa cambiaba, non? Algo máis na tirada ibase notar, non? Colexios e institutos. De feito, creo que hai bastante... Sí que houve certa demanda, non teño os datos, de centros de ensino de institutos, ¿no? Para as bibliotecas. Claro, é que estamos dicindo que non hai moito excedente de banda deseñada, non hai costume de ler banda deseñada. Pero, Cona, si a banda deseñada que temos non a poñemos ao alcance e o acceso das crianzas para que teñan costume e que lle xere ese hype, no? O mellor que nos xerou, pois na outra vez falábamos a Paco e a min, pois home, está ben, é dicir, o mellor hai que traballar aí esas historias, non? Facer máis presentacións en institutos e menos presentacións en feiras de cultura. Mira, pues está ben pensado. Digo. Sí, sí. Eu é que últimamente enfoco todo ás bases, é dicir, hai que ir ao piar para que eses rapazolos de 9, 10 anos que están empezando rematen con 14, 15 ou con 18, 20 ou con 20, 25 mercando banda deseñada en galego, non? Hai que alimentar esa, non sei, meterlle las ganas. Totalmente de acordo. Non sei. Onde hai que firmar? A ver, igual estou falando moito. Hoxe pola noite Euromillós, non? O mellor toca Euromillós e facemos a película, Eu vale. Non digo máis. Vale, daquela verás como compran todos os colexios. Se hai unha película. Oye, pois moitas grazas. Será o cómic que inspirou a película. Sí. O cómic da película. Será o cómic da película. A banda deseñada da película. Merca a banda deseñada. É máis, sacamos unha edición especial da banda deseñada con fotogramas da peli. Aí, en plan, mira, este é copiado tal cual do que debuxou Alexandre e tal. Oye, moitas grazas por pasar a
de novo pola lobeira por confiar nesta modesta canle, esta humilde canle, que ahora lle daremos bola a este vídeo e poñeremos por aí chíos e todo o tema para que a xente pase a velo e que esteñan diferido. Grazas por pasar por aquí, Andrés, Ozo e Alexandre. Desexo vos a mellor das sortes e a máxima das merdas, como se di no teatro, con esta segunda entrega para que haxa terceira entrega. Moitísimas gracias. Como sempre. Moitas grazas a ti por convidarme. Grazas. Gracias. Non vos vaiades, nos despedimos agora xa fora do directo, vou lanzar o final entón, e a vos instarvos a mañá na canle de YouTube en galego, o sea, de Twitch en galego, teremos nova emisión de Valuria, xa o anunciaron eles nas súas redes seguramente, e para a semana nesta canle, na Lobeira Today, teremos o luns de Tea que toca, que falaremos de licantropía na Galiza, é dicir, falaremos de homes lobo na Galiza, con Melody Parga, que é a nosa historiadora da arte de cabeceira. Entón, dito isto, espera, que está aí, está buscando aí. Aí, é que Que aparte do Urco tamén hai algo por aí. Sí, bueno, Lo que acabas de mellor que busquedes vos. Sí, pero igual sí, vos interesa para ese capítulo. Está para ese dentro. programa. Mirarei a ver se me fago con el logo, me cago na leche, ao final teño que comprar antes. Vale, pois o dito, moitas grazas a vos e a toda a atendanza que estades por aquí, vémonos noutra e apertas. Chao, chao.